O sector pesqueiro galego vive con gran desasosego a actual situación bélica en Ucraína e a conseguinte escalada de prezos do combustible, xa por riba do euro o litro. De seguir así non descartan ter que amarrar, como xa fixeron algunhas embarcacións. Temos moitísimos barcos, moitas cofradías, que barcos xa están parados. Aquí na miña cofradía houve 2 ou 3 barcos que iban a salir para Gran Sol e preferiron esperar porque teñen que meter máis de 100.000 litros de combustible para afrontar unha campaña. E, bueno, xa te digo, estamos así á espera. Hai barcos que xa están parando, cofradías que xa están parando a flota máis importante que máis combustible ten que facer, e a pesca artesanal. Estamos aguantando un pouco máis, pero aforrando onde máis podamos, pero xa non vamos todos os días ao mar, un día sí, un día non, moitas embarcacións. E, bueno, isto ou arréglase, ou aquí isto lévanos a un paro, pero ya forzoso, indefinido. Vai a ter unhas consecuencias moi graves, porque non solamente é o sector pesquero, sino que será tamén o sector que nos une a ele, non? Toda a cadena que é transportistas, pescaderías, supermercados, e, bueno, infinidade de cousas, non? Efectos navales, todo vai a repercutir, e se digo, vais a agravar a cousa, e así estamos. A Federación Galega de Confrarías ten previsto celebrar mañá unha reunión na que abordar o impacto desta suba na flota e tratar de acordar algunha medida para paliar a actual situación. Eu, como presidente da Federación Galega, tiño unha reunión mañán ca miña ejecutiva da Federación Galega. Ali abordaremos partes de moitos asuntos, pero un dos principales tamén é este. Aí sacaremos unha proposta para llevar, para convocar unha reunión extraordinaria ca Xunta General con todas as 63 cofradías de todo Galicia, para acordarmos que facemos, se hai paro, se hai unha fecha para un paro, que vamos a abordar. Sabemos tamén que ahora mismo están reunido o Mediterráneo, que a Federación Nacional. Sabemos que mañán á tarde tamén se vai a reunir a parte de Asturias, Cantabria, e a maioría das cofradías pois están se reunindo para tomarmos unha decisión máis ben non solamente por autonomía, senón en conjunto, non? Mentres tanto, continúan á espera de ser recibidos polo ministro de Pesca, unha xuntanza que xa solicitaron hai unha semana, dada a importancia da pesca como sector estratéxico da economía non só galega, senón de toda España.